Enrique Fernández Sendón naceu en Ribeira en 1909 no seo dunha familia acomodada. A súa traxectoria vital levouno a formarse e exercer como xornalista en Madrid, onde se relacionou con ilustres persoeiros da cultura durante a República. Tras a Guerra Civil foi detido e enviado a un campo de concentración do que saiu en 1940 para volver a Ribeira coa súa familia, marcada polo fusilamento do seu irmán Manuel. En 1940 regresou a Ribeira, ao seo dunha familia enloitada pola perda de seu irmán Manuel. El faleceu en 1954, en concreto 29 de novembro. Ele Fersenco, o seu pseudónimo, foi sempre unha persona comprometida coa democracia e co progreso. O noso veciño que queremos recuperar e dignificar perteneceu a unha xeneración, da chamada dos novos, non? Que admiraba a pintura de Maside, a poesía de Manuel Antonio, a talla intelectual de Rafael Dieste, e que miraba o futuro dos anos 30 do século pasado con gran optimismo. A súa figura fora recuperada nos anos 90 por Xosé Luís Axeitos e o Xio Bobillo. Este libro que temos hoxe aquí é moi difícil de atopar e nós queremos precisamente saltar esta eiva, non? Pretendemos reeditar o estudo e, ademais, publicar toda unha serie de documentos hoxe inéditos, que sería a novedade fundamental, sobre todo correspondencia entre Enrique e gran parte da intelectualidade galega e española. A outra figura que busca recuperar a comisión é a de Vicente López Novo, alcumado Rufino, sindicalista que acabou por integrarse nunha agrupación guerrilleira que operaba na clandestinidade. Foi capturado e abatido en 1948. Sospeitase que os seus restos permanecen na foxa común de Teo, cuxa excavación comezará este mes. Hoxe, Vicente López Novo é lembrado non só como guerrilleiro abatido en 1948, sino como parte da longa cadea de homes e mulleres que desde lugares humildes como Ribeira asumiron o risco de opoñerse ao franquismo e deixaron a súa pegada na historia da loita pola liberdade en Galicia. A recuperación da súa memoria supón un paso máis na dignificación das vítimas da represión franquista, contribuindo a construir unha sociedade que recoñeza a historia e o sacrificio dos que loitaron pola liberdade. E quero recordar que dentro dunhas semanas a fosa de Teo vai ser escavada, polo que nos gustaría poñernos en contacto con os familiares e que contamos tamén co apoio do Concello de Ribeira. Ademais de publicar documentación histórica sobre a contribución destes dous ribeirenses á loita pola liberdade e os dereitos humanos, a Comisión promoverá outros recoñecementos como o nomeamento de rúas ou a reedición do libro sobre Fernández Sendón. O BNG colaborará con esta e outras iniciativas similares en aras de seguir a dar cumprimento á Lei da Memoria Histórica.